o servizo, na Xunta de Galicia estamos traballando solamente 8 meses, 9 meses o ano que ven, e tamén hai moitísima xente que traballa en concellos que cobran moito menos. Tamén houve unha reducción das brigadas de concellos, e considero que isto é un erro. Tamén quería contar que tamén se fala da UME, considero que teñen bastantes medios e fan ben algúns traballos, pero hai un problema moi grave de coordinación coa UME porque non temos capacidade de conectar con eles brigada a brigada. Hai que falar cos mandos e isto moitas veces fai que a UME non actúe ou actúe tarde porque hai un problema burocrático nese sentido. Nós, cando chegamos ao lume, todos estamos conectados por emisora para poder actuar rapidamente ali onde se nos precisa. No caso da UME, isto é moito máis complicado. Entón, considero que o principal é que se traballo todo o ano